A polémica está servida na Pobra, tras facerse público que a edil de Cultura e Turismo, Genoveva Hermo, foi quen retirou a placa en lembranza do escritor Anxo Rei Ballesteros, instalada este domingo polo Bloque Nacionalista Galego de xeito simbólico na Praza do Emigrante. Dende esta formación considérase un acto suficientemente grave para exixir a súa dimisión. Encontramos aquí que se dan as circunstancias propias e personais de saber que se está convertendo un acto ilícito e, ademais, baseado nunha xenreira, nunha intransixencia que pensábamos que estaba xa esquecida e que, desde logo, debería estar esquecida para este Concello. Por todos estes actos, por estas actividades e por estes comportamentos, o BNG ven de registrar unha solicitude de dimisión ou cese inmediato da concelleira Genoveva Hermo Santos en canto a todos os seus cargos que detente na Corporación Municipal, no Goberno Municipal da Pobra Caramiña. Pola contra, dende o Goberno Municipal sosteñen que a única irregularidade foi a cometida polo BNG, que usurpou as funcións do Executivo ao instalar unha placa co escudo oficial do Concello, antes de que o Consello Consultivo se pronunciase sobre o nomeamento de Rei Ballesteros como fillo adoptivo. Pois, bueno, foi unha reacción motivada por esta situación na que nos pensamos que o que se trata é de provocar unha situación de conflito entre a oposición e o goberno por un tema que non debería para nada entrarse nese xogo, simplemente ter a paciencia suficiente de esperar a que o Consello Consultivo ditamine se Anxo Rei Ballesteros está nomeado como fillo adoptivo e entonces facer todos os actos que sexan precisos, nomeamentos de rúa e seguramente outros máis, que o que seguramente máis importaría sería poñer en coñecemento a súa obra, como fixemos xa na Semana Cultural e dala a coñecer para que a xente poda ela. Aínda así, o rexedor entende que a retirada da placa debería terse feito doutro xeito, ou ben a través da Policía Local, ou ben requiríndolle aos propios edís do Bloque Nacionalista Galego.